Ola, son Trini, suerte que o primeiro vídeo non atinei a mandalo, que salírame unha conferencia. Espero ser máis breve neste. Vou empezar falándovos do primeiro libro do confinamento, Esperando a Robert Capa, de Susana Fortes. Nel contanos un pouco a parte da historia deste importante fotógrafo e lévanos pois a mão dos seus protagonistas, Capa e a súa compañeira Gerda Taro, lévanos pola Europa de entreguerras, polo auxe dos fascismos, a persecución aos xudíos, o París dos anos 30, cheo de bohemios, intelectuales, artistas, refuxados, e entre estes os nosos protagonistas. Vemos como Gerda crea ese personaxe de Frank Capa, logra darlle unha gran proyección, e tamén vemos as súas dificultades para abrirse paso como fotógrafos nese París. Vémolos como reporteiros na Guerra Civil Española, nos frentes moi atrevidos, e vemos a unha Gerda gran fotógrafa, pero que, como lles pasou a tantas mulleres, a súa obra e mesmo ela pois quedaron eclipsadas pola fama dos seus compañeiros. Neste caso, Capa mesmo chegou a firmar obras de Gerda. Este libro é moi doado de ler, é bonito. Susana logra crear uns personaxes fascinantes. Son novos, guapos, intelixentes, atrevidos, batalladores, antifascistas, apasionados, vamos, que non lles falta nada. Eu quixera, como, non vou nada corta de tempo, pero quixera falarvos un pouco de un cómic, porque eu volvín unha adicta ao cómic gracias a Susana, gracias Susaniña, porque esta literatura dame muchísimo goce. O libro do que vos quero falar é El jugador de ajedrez de Zane, dibuixado por David Sala. Conocín a David Sala o ano pasado nunha exposición de cómic no quiosco Alfonso e encantoume. Este libro pareceme maravilloso. Ten, uns rostros sencillos pero expresivos, pero logo ten unhas arquitecturas, ten uns interiores, uns teitos, unhas paredes, un mobiliario, as telas, as roupas, absolutamente maravillosos, unhas perspectivas, unha repetición de elementos, moita xeometría, un colorido maravilloso. Verdadeiramente pareceme que este libro é estupendo. Nada máis, a ver cando podemos vernos de verdad e non a través desta tecnoloxía que algúns nos levamos tan mal. Chuchos para todo o mundo.